O anuncio feito polo Concello de Pontevedra de aparcar o proxecto de Monte Porreiro xera dúbidas nos veciños do barrio. A Asociación O Mirador di que esas declaracións do concelleiro Demetrio Gómez deixan lugar a interpretacións, porque, di o seu presidente, unha cousa é paralizar a peonalización e outra recuar nas outras medidas de seguridade viaria que se contemplaban no proxecto. Si a idea é meter o proxecto nun queixón, simplemente parécenos unha pataleta de neno pequeno. Parécenos un insulto ao barrio. É dicir, que porque non se consinta que se peatonalice non se vai a facer nada en Monte Porreiro. Bueno, alá el. Para topar respostas, maña mesmo van solicitar unha reunión co alcalde e o edil que confían se celebre a xiña. Solicitaremos a mañán. O único que lle pedimos é que cando a plataforma que el creou no barrio lle fixe unha solicitud de entrevista con él, ya concedeu en 7 ou 8 días, esperamos que a nosa conceda nese plazo de tempo tamén. Dende o colectivo reiteran que, a diferenza do que asegurou onte Demetrio Gómez, as súas prioridades pro barrio seguen a ser as mesmas. Dixo textualmente, eso sí que eu teño claro, que pa asociación de veciños o que antes era prioritario, ahora xa non é prioritario. É dicir, ahora pretende culparnos a nós do que el fixo mal. Mal camiño escolle, é dicir, o que antes era prioritario para a asociación de veciños que regular o tráfico no barrio e ao mesmo tempo que sigue sendo importantísimo son as obras de mantemento. O presidente da asociación veciñal valora tamén as mobilizacións impulsadas contra a peonalización, di que o factor decisivo para conseguir que o concello dese marcha atrás foi a manifestación da semana pasada. A concentración do vernes pasado evidentemente foi todo un éxito, de feito a repercusión que tuvo xa a temos aí. Iso sí, di ser partidario de paralizar o resto de mobilizacións ata que o concello lles aclare que vai parar o caixón se todo o proxecto de mobilidade ou só a peonalización.